Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos desde os estudios centrais de Canal Rías Baixas en Ribadumia. Empezamos unha nova edición do programa Falemos e hoxe estaremos analizando o sector do viño dende o punto de vista da presidenta da cooperativa Condes de Albarei, unha das principais cooperativas e unha das principais bodegas que temos en Galicia, e dentro da de Rías Baixas, con ela, con Dolores Calvo, analizaremos non só o que é tanto Condes de Albarei como Pazo de Ballón, sino todo o que ten o sector do viño e o que aportan as cooperativas, o que aportaron nestos 38 anos que levan de vida nesta de Rías Baixas. Estaremos tamén analizando a situación dos autónomos, que pasa, como estamos, cales son as preocupacións que teñen todos os autónomos, cales son as circunstancias e as preocupacións e cales son desde o punto de vista do presidente da Unión Profesional de Autónomos, a Unión de Profesionais e Traballadores Autónomos, que é como o que significa as iniciales de UPTA, con o Vilagarcián Eduardo Abad. E abrimos este turno de análisis e de reflexión para analizar a política municipal dende o punto de vista do alcaldesa que pertenece ao Partido Socialista e que a alcaldesa de Meis, Marta Giralde. Moi boa noite, benvida, como estamos? Hola, boa noite, moi ben, moitas gracias. Bueno, empezamos por aí, non sei se deixamos para o final ou se quere agora dende o punto de vista non xurídico, porque aí sí que nos metemos nun verexenal, ainda que vostede teña sexa profesional da abogacía. Como lle afecta desde o punto de vista personal ou político a situación que se está vivindo na política nacional e, lóxicamente, o que lle toca ao Partido Socialista e ao goberno? Bueno, persoal, pois como militante de un partido, pois certamente, bueno, pois preocupada, claro. Evidentemente preocupada. É certo que eu, bueno, pois con as últimas noticias destes últimos días, eu ainda sigo incrédula e ainda creo que, pois, que a xustiza ten que dar a última palabra. Noutras cuestións que xa saíron fai meses, pois sí, como enfadada como militante e decepcionada. A verdade é que, bueno, eu creo firmemente pois na presunción de inocencia, que temos un sistema judicial garantista e que, bueno, pois eu espero que vai a ser máis tarde que pronto, obviamente, porque xa sabemos que a xusticia funciona lenta, pero, bueno, eu creo que ainda queda moito que decir. Tamén é certo que tamén penso que a xente sabe diferenciar e non xogamos noutra liga, que é a liga pois da xestión diaria, de tratar cada día cos problemas que teñen os nosos veciños e veciñas, e iso, afortunadamente, é o que valora a xente. Afétalle no día a día, digamos que os principios que poida ter vostede como alcaldesa e na política municipal a situación nacional, de que haxa veciños cabreados que digan, bueno, tal, non sei que? Non, eu creo que calquera veciño do meu concello sabe que as miñas siglas fundamentales son MEIS. Esas son as miñas siglas primeiras, ante todo, ante que o meu partido son os meus veciños e veciñas e o meu concello. Por tanto, evidentemente teño unha ideoloxía, sigo creendo nela, creo nesos principios, pero, bueno, non hubo ningún veciño durante estas últimas semanas, estes últimos meses, que me viñera a recriminar nada de política nacional, si de política local, cosas do día a día que tratamos solventar a maior brevidade. Bueno, vostede ven para falar de MEIS e a convocamos para falar de MEIS, ainda que isto, lóxicamente, pois está nas últimas semanas, pois está moi de apertura de todos os periódicos e informativos. Estamos a un aniño do examen, iba a dicir da EPAU. Que balance fai destos 3 aniños de goberno, digamos que con maioría absoluta no Concello de Meis, donde pudo facer, digamos que, pois, o seu programa sin pedir permiso? Sí, efectivamente, bueno, pois o que tratamos, nós temos unha folla de ruta como goberno do noso concello e esa folla de ruta vai guiada por ese programa electoral co que concurrimos ás últimas eleccións municipais. Ese programa estaba centrado, bueno, pois en manter os servizos de forma idónea, que creo que o estamos facendo, estaba centrado na IVA máis importante do noso concello, que era levar o saneamento pois a todas as partes, non, do noso concello ou a maior parte do noso concello. Eso é o máis costoso e o que, bueno, pois evidentemente no que estamos centrados, fixemos un avance moi importante. Estábamos centrados en mellorar a nosa escola infantil, que xa o fixemos, en dotar de máis servizos ao noso concello e estar ao carón pois das asociacións, tanto culturais como deportivas, en definitiva, pois ao lado dos nosos veciños e veciñas. E iso estamos facendo no día a día, en mellorar as nosas infraestructuras, as nosas estradas e bueno, pois tratamos de cumplir con todo o que prometemos e, bueno, en este cano que nos queda por diante, temos moitos proxectos en riba da mesa que creo que vamos a finalizar e que vamos a poder amosarlle
nosos veciños que cumprimos unha vez máis. Logo lle preguntarei por eles, pero antes, situación económica do Concello, orzamentos 2026, faga unha pequena foto para que os veciños teñan, digamos que unha pequena referencia. Bueno, pois non somos un concello que está saneado, creo que somos o concello da nosa comarca e un dos da provincia que paga pois a 3-4 días, a veces incluso nos deron a 0,5 días, que creo que eso hoxe en día é moi valorado polos pequenos autónomos. Somos un concello, bueno, pois que temos un remanente, que sí que é certo que teño a mesma queixa que teñen todos os alcaldes de todo tipo de color político, non? E que estamos asumindo competencias impropias que nos eivan, como, bueno, que eivan a nosa economía, non? O SAF, que nos leva gran parte pois do noso orzamento, chegar a todas as familias. Temos un concello con unha poboación envellecida, entonces temos moitos demandantes deste servizo, que o concello sufraga unha parte moi importante. A nosa escola infantil, que a xente ve a publicidade de outras administracións que falan de gratuidade da escola infantil, pero a veces lle temos que explicar que quen a paga na súa gran maioría somos os concellos. Se non tuveramos que asumir esas competencias que non nos corresponden, a situación sería moito máis fácil, podríamos facer moitas máis cousas, non? Pero sí que somos un concello saneado, temos un préstamo que saben os veciños del desde o primer día, que foi o que pedimos para comprar a finca de Parga, que logo, bueno, pois parte se lle cedeu á Consellería para a Xunta de Galicia para a execución do centro de saúde, que se está pagando pois religiosamente, e todo o demais pois está cumprindo, e estamos cumprindo toda a normativa, non tuvemos que acudir a ningún plan de axuste, sí que tuvemos que facer unha operación de, bueno, pois de modificacións de crédito, que é algo normal na administración, e que estamos, bueno, pois chegando a final de ano pois con unha economía saneada. 4,1 millóns de orzamento? Sí, efectivamente. Bueno, cales considera que serían, digamos, que os principais avances que se produciron nestos, ainda que vostede leva, digamos que 7 anos, pero nestos 3 anos para máis? Que proxectos, non sei se desde o punto de vista económico, desde o punto de vista de futuro, hai algúns, por exemplo, pois o aquaparking, etcétera, que vostede mantiña unha reunión onte cos representantes deste proxecto, non sei cales serían por aí, cales apunta vostede? Bueno, a ver, o aquaparque é un proxecto privado que non ten nada que ver co Concello, o Concello, bueno, pois ten que ver na parte que, efectivamente. Eu creo que o máis importante pois é ampliar a rede de saneamento. Empezamos este mandato con un proxecto moi importante que era o da escola infantil, o de mellorar unha escola que estaba moi antiga, que non cumpría as medidas de seguridade, e que, bueno, conseguimos, bueno, pois non só arranxalas, dotala de todos os medios que se precisaban, a licitamos novamente, saliu o concurso, temos unha nova empresa que a está xestionando, e, bueno, pois a verdade é que os países aí notaron unha mellora moi importante. Estamos moi implicados tamén en mellorar os nosos centros escolares, tratamos cada ano de facer un pouquiño en cada un dos centros, porque creemos que os nosos nenos e nosas nenas son o futuro. Seguimos mantendo os convenios cas AMPAs para ter servizos que permitan a conciliación, como comedores escolares, ou transporte, ou plan madruga. Pero, bueno, o que lle dicía antes, que seguramente o proxecto a máis a longo plazo, pero que está igual máis satisfeita, porque sei do que costa e sei o que costa chegar, é seguir ampliando esa rede de saneamento. Ese é un proxecto moi importante, que cada ano metemos un proxecto ou varios, este ano que ven vamos a ter varios, vamos chegar ampliando a rede a varias parroquias. E logo, para min, o que sería o proxecto máis importante, que non depende exclusivamente de nós como goberno, nos fixemos a nosa parte, é o tema do centro de saúde, que, bueno, que este ano nos orzamentos da Xunta iba que hai xa unha partida económica para comenzar esas obras, e eu agardo que se cumpla a palabra dada, non? Pero o proxecto saliu licitado o ano pasado? Saliu licitado, o último que sei, a través do xerente da área sanitaria de Pontevedra, que se lle requiriu a empresa adxudicataria do proxecto varias modificacións que fixeron, e, bueno, eu agardo que se licite xa pronto a obra e que se comence, non? Para min eso sería o máis importante, porque a verdade é que creo que foi no que máis nos volcamos durante estes últimos anos. Eso me reivindicar o máis importante, non? Que non vale de nada un centro de saúde se non temos facultativos dentro, e iso é unha IVA que tamén temos. Ainda fai pouco lle comentaba ao xerente da área sanitaria que se me queixaban de que non había pediatra, que se xubilou a que estaba, e, bueno, esa reivindicación sempre as fago de forma leal, con escritos que enviamos á Consellería,
e algunha vez evidentemente tamén os medios de comunicación, pero bueno, sempre fago primeiro cauce leal, que é mostrando a miña queixa como alcaldesa pois ás administracións competentes, non? Este ano ou no ano que ven estarían as obras en marcha, non? Eu agardo que sí, porque bueno, se hai unha partida orzamentaria para comenzalas este ano, espero que a finales de ano estén comenzando esas obras. No saneamento, pode dar un porcentaxe ou ten unha estimación de porcentaxe do que falta ou do que está feito? Falta moito porque Meis é un concello que estaba moi pouco saneado, e tamén é un concello no que se sabía que había determinadas zonas que había tuberías enterradas, pero que ni siquiera hai un plano para saber por onde están, non? É certo que nos levamos a cabo, bueno, pois o saneamento en moitos lugares, e para este vindeiro ano pois temos proxectos que vamos a leválo a unha parte moi importante da Almenteira, toda a zona de Balboa, a unha parte moi importante de Paradela, toda a zona da Moroza, a unha parte moi importante tamén de San Martiño, no lugar da Bouza, a unha parte de Santo Tomé, é dicir que bueno, Santo Tomé seguramente sexa a parroquia máis saneada, hai saneamento pois nunha parte moi importante, nun 80-85%, pero nas demais, que son parroquias moito máis grandes e máis dispersas, pois é máis complicado. Se lle parece, facemos un bloque de economía, de emprego, de posibilidades, de as posibilidades que ten un concello no chan industrial, na xestión, no atractivo para as empresas, etc. Entón temos aí o Aquapark, en Rías Baixas, que como se denomina, con unha inversión altísima se fala de 10 ou máis de 10 millóns de euros de investimento aí. Como está este proxecto e que supón ou que pode supor para que expectativas hai para o Concello de Meis e para a zona desde o punto de vista turístico e de movimento de visitantes? Bueno, pois eu en relación co Aquapark digo o que dixen sempre, non, que é un proxecto moi importante non só para Meis, senón para toda a comarca, que este goberno, desde que eu cheguei, a primeira decisión que tuven que adotar é facer unha obra dun bombeo que era dun importe moi importante económico, e decidimosla facer. É certo que había tamén unha aportación naquele momento da Xunta de Galicia, e teníamos que decidir se teníamos que cofinanciar o Concello, e o fixemos, e demos a licencia que estaba sin dar cando nos chegamos, non? Logo, bueno, pois pasou todo o que pasou. É certo que moita xente ve o Aquapark como un proxecto que é lo de que viene logo e nunca se lo cree, porque creo que levamos casi 2 décadas falando de Aquapark. Primeiro iba a ser noutra parroquia, en Santo Tomé, logo se pasou a San Vicente, e leva moitos anos de demora. E a empresa actual, bueno, pois a min me amosou uns vídeos da zona interior, están moito máis avanzados do que aparenta desde o exterior. Onte mesmo, efectivamente, tiven unha reunión con eles e me contaban, bueno, pois que este verán vai a ter un pulo moi importante, non vai a abrir este verán como no seu día anunciaran, a idea é abrir para o próximo ano, e tamén me anunciaban uns proxectos complementarios ao Aquapark para que poida funcionar non solamente os meses de verán, sino facer outro tipo de actividades adicadas a escolares. Bueno, eu sempre digo que a mí me parece ben como alcaldesa, creo que é importante, excepto que hai certas cuestións legais e técnicas que teñen que tratar cos servicios xurídicos e técnicos do Concello. E bueno, o Gallá, pois para o vindeiro ano, efectivamente, sexa unha realidade, porque non só económicamente vai a dar postos de traballo, que estou convencida que van a requerer en veciños e veciñas do noso Concello, sino tamén que vai a traer a moita xente e iso vai a mover a economía de Meis e de toda a comarca. Mais alá de eso, o que non sempre lle exigimos á empresa do Aquapark, a estos que están e os que estiveron antes, é que os que non poden estar perjudicados por este proxecto tardío son os veciños. E sí que en moitas ocasións tivemos queixas do estado das cunetas, que se asolagan cando choven por escorrentías, que iso trataron de solventar, ou polo estado dos camiños, que efectivamente varias veces hubo que facer arranxos, e moitas veces se tuvo que facer o Concello ante a inoperancia, non? E pola seguridade dos veciños, non? E isto é certo que, bueno, con esta empresa que estamos agora tratamos de solventalo e sí que cumplen no que se lles pide. Eu agardo que finalicen dunha vez as obras para que logo se asfalten os camiños e que queden as estradas e queden en moi boas condicións. Martín Codas tendrá ten en proxecto unha planta de compostaxe para a recuperación dos residuos que quedan, dos restos que quedan, dos bagazos, por decirlo de algún xeito, e será en Meis tamén. Esta é unha boa nova, non? Sí, bueno, Martín Codas para o sector e para Meis. É unha cooperativa moi importante na nosa comarca que teñen a súa finca experimental no Concello de Meis, e para nós, bueno, pues, que Meis é un referente dentro de Martín Codas tamén é importante. Primeiro, porque tamén move o sector, e segundo, porque moitos viticultores de Martín Codas e moito das uvas que chegan a esa cooperativa proveñen dos viñedos que están no noso Concello, non? Entón, nos sempre tratamos, bueno, pues de colaborar dentro da legalidade, e que tamén, bueno, Martín Codas presentou un proxecto que ten unha licencia para esa planta. A Xunta, digamos que
dalle luz verde a esa planta de Meis, vale? E o Concello de Meis tamén lle dou a licencia, o sea que poden executar as obras. Bueno, será unha boa que ademais, bueno, queren pretender, bueno, pues revalorizar, digamos, que eses restos. Dende o punto de vista de chan industrial, como está Meis e que opcións ten e que posibilidades ten, cal é a preocupación para atraer empresas que ao fin e ao cabo é postos de traballo, bueno, e vivenda pública, veciños, máis ingresos. Sí, a ver, o Meis está ibado en canto a chan industrial por unha, pues, creo que mala decisión pues, do goberno anterior, que decideu excluir os terrenos de Meis do polígono industrial Barro Meis, non? Cando o polígono empezaba a sair adiante, cando xa estaba casi urbanizado, pois o anterior goberno, a que chegáramos nós, no ano 18, 17, decideu excluir unha parte moi importante dos terreos que pertencían, bueno, pois ao Concello de Meis. Entón, pois Meis, en esa parte quedou sin chan industrial. Nos tratamos, cando chegamos, e estamos traballando en regularizar o polígono industrial das Covas, que, bueno, é un polígono pequeniño, pero que hai empresas importantes ali instaladas, hai parcelas para vender, están aí con uns trámites que lle quedan para, bueno, pois moitas delas xa están anunciadas novas empresas que se van a instalar ali. E, bueno, pues, a verdade é que fixemos un traballo moi importante, que non era fácil, porque ese polígono estaba totalmente irregular cando chegamos, e que, bueno, que foi unha dos nosos primeiros obxectivos, e, bueno, pues agora que se empecen a vender esas parcelas e que se instalen empresas, pues tamén é importante, pero é o único polígono que temos, xunto co pequeniño que hai en Vilanoviña, onde hai ali dúas empresas tamén importantes. Claro, como está o de Vilanoviña? Bueno, pues o de Vilanoviña está regularizado, falta unha fase final que está bueno, que non se finalizou no seu día, non? Que hai unha zona de terreno que teñen que ceder para uso público, non? Para zonas verdes, pero, bueno, esa parte sí que está, pues, controlada. É dicir que non pode seguir medrando, é o que hai, non hai máis. O que pode medrar un pouquiño, pues, é o das Covas, en canto, bueno, que hai moitas parcelas vacías e ali sí que se poden vender e ali se poden instalar empresas. Hai algunha que se ten cartel anunciador e que agardo que empecen cos trámites de pedir licencia próximamente. E no tema que tamén afecta, que é o tema turístico, como están as sendas, a ruta de Pedra da Auga. Bueno, pois esta mesma mañán estiven vendo a ruta da Pedra da Auga, a nova sinalización que colocamos estas últimas 2 semanas, hoxe que acabaron de colocar a que faltaba. Tamén temos xa plenamente operativo o mirador que creamos, nada, fai apenas un par de meses de San Martiño, do Monte da Bandeira, que se ven toda a Ría da Rosa. Tamén se colocaron, bueno, pois hoxe e onte, pois unha sinalización desde a autovía para que a xente poida ir a visitalos. Se colocaron elementos que todavía faltaban e xa están todos colocados e bueno, pois eu que agardo, bueno, pois agardo non, xa se nota un movimento de peregrinos na zona de Armenteira e que agardo que sea un verán moi fructífero para todos os veciños e veciñas que se dedican, pois, a vivir desto, non, do turismo. Xa, máis a ruta, bueno, pois as revistas de fora de aquí a recollen como unha das mellores, non? Sí. Recentemente, pois, unha publicación nacional a recolleu como a ruta da Pedra da Auga como unha das rutas mellor valoradas de España, o cual, pois, é motivo para estar. Moi fácil de facer, moi vistosa, moi bons paisaxes e, bueno. E, bueno, como novedade, pois, teño que decir que para a vindeira semana vou a participar da presentación dunha película que se vai a rodar, bueno, pues entre Meis e Pollo, e tamén, bueno, pues vai salir unha parte da nosa ruta, do noso mosteiro de Armenteira, e é un proxecto a nivel nacional. Bueno, isto sitúa Mosteiro, bueno, son as promocións turísticas que atraen Mosteiro. O futuro de Mosteiro por onde pasa? O futuro de Mosteiro non, o futuro de Meis. Por onde pasa? Lóxicamente, no tema de polígonos industriales de empresas que se instalen, hai outro dos sectores que é fundamental, que é o do viño, vale? A viticultura e o viño e as adegas que están aí, e o resto? Bueno, por onde pasarían? A ver, eu creo que o máis importante agora no noso concello é a falta de vivenda. É unha IVA moi importante que temos. A verdade é que desde fai uns meses, ou xa preto dun ano, estou mantendo, bueno, pues, xestións e reunións, pues, para tratar de algún edificio que temos xa arrebatado no centro, bueno, que no seu día, pues, o colleu a crisis, que está finalizado, incluso parte amoblado xa para poder compralo e dotado de vivenda pública. Non é que sean moitas vivendas, pero, bueno, 6 vivendas no centro do pobo, pois, para 6 familias para o concello é moi importante, non? E, bueno, temos agora mesmo un edificio en construcción que eu me alegrei moito, ademais dunha empresa que está executando unha empresa de Meis. Entonces, é a IVA máis importante que temos, que non temos vivenda nin para comprar nin para alugar. E hai terrenos para poñer a disposición da Xunta e que a Xunta
con este plan de vivenda pública promocione ou axude? Bueno, o que temos é un edificio, non? O que tratamos é de comprar ese edificio xa para que sería compralo, facerlle un arranxo moi pequeno, porque é verdad que leva uns anos pechados, e poñelo a disposición da xente. Eso estamos traballando e bueno, é algo que sei que lle interesa. Eso sí que veñen os veciños, porque se correu o rumor de que houbera algunha reunión e que estamos traballando e o allá pues, poida cuajar e se poida adquirir ese inmóvel, porque creo que sería moi importante. Eu creo que eso sería, si conseguiramos isto en este mandato, para min, creo que, para min e para o meu goberno, que sería pues, xa pues, o cumio, non? Despois de conseguir a finca para o centro de saúde, sería o seguinte obxectivo máis importante. Para chegar a Sanxenxo ou Grove, todo o que veñe por carretera ten que pasar por Meis, non? Pois sí, pois claro que sí. Salvo que veñe moito pola costa. Somos unha parte moi importante desta comarca. Bueno, está falando vostede e estamos mencionando todo o que aporta Meis dende o punto de vista turístico na Pedra da Auga e no resto de paisaxe, pero destaca moito e con festas moi importantes, non? Desde as dos callos que teñen que vir, a festa do viño que está collendo moito auxe. Faga un repaseño breve, porque empezamos a andar mal de tempo, sobre as principais festas que se celebran en Meis e que son dos grandes referentes. Bueno, pues efectivamente a festa máis importante seguramente sea a dos Callos, que xa estamos traballando, bueno, xa temos casi pechado o programa e que se presentará pues, seguramente en un par de semanas ou en 3 semanas, que este ano hai moitas novidades, bueno, non só a de que temos un novo cociñeiro que vai a elaborar os callos, sino que vai a haber outro tipo de festas para todo tipo de idades, van a comenzar xa un par de semanas antes as festas do que é San Bieito propiamente dito e dos Día dos Callos. A festa do viño pois é unha festa pois bueno, pois a verdade que empezou de nada, que empezamos no ano pois 2019 cando chegamos e bueno, que medrou moito, que é verdad que poñemos moito empeño en que saia adiante todos os anos, tratamos de innovar, de facer sempre algo novo e é un formato que lle gusta moito a xente, sobre todo a xente amante en realidad do viño. E bueno, pero eu creo que tamén son moi importantes as festas que facemos en todas en cada unha das parroquias, non? Que fan as comisións de festas, que o Concello colabora, por eso sacamos sempre unha liña de axudas que son obxectivas, con criterios obxectivos e que axudamos a todas as comisións de festas. E bueno, pues o que tratamos é de que, bueno, de que non solamente as festas do pobo as vivan os veciños, senón que cada un tamén viva das súas parroquias e tratamos de axudalas, non? Pero todo tipo de festas, hoxe mesmo, pois, como mamá dun neno do cole, me chegaba pois, a convocatoria do cole para colaborar co Solifesti, non? Que é unha festa que fai o cole, pero que sempre se recauda para fins solidarios e que, bueno, pois, o Concello tamén sempre está apoiando da mesma forma que apoia e o facemos ademais con moito cariño e con moita conciencia pois, un evento deportivo xa de grandes dimensións como acadou a carreira de Leo, non? Na que estamos implicados e implicadas en que cada ano medre un pouquinho máis, axudando pues, a esa familia e a esa asociación que tanto traballa pues, polo noso Concello e que agora gracias a ese evento tamén se coñece máis como un evento, pues, por ese gran evento deportivo xunto que fan os clubes de fútbol ou tamén o Club Armenteira Punto, que tamén é un referente pues, do ciclismo pues, a nivel da provincia, non? Bueno, Meis é un concello eminentemente rural, pero como está o mantemento das parroquias? Porque sempre hai unha diferencia entre o núcleo urbano, e aínda que sea pequeno, pero o núcleo urbano con respecto. Como están un poquinho as parroquias desde o punto de vista de atención, mantemento, luz, saneamento, xa o decía antes, pero co resto de servicios? A ver, o mes de maio e junio son meses de crisis, non? Porque son despois dun inverno duro de moita choiva e agora este calor que temos, pois estamos na época plena de desbroces, que somos un concello moi grande, que é moi difícil chegar a todas as parroquias á vez. Desbrozamos varias parroquias xa totalmente, en algunha delas xa vi estes días queixas de que xa volve a haber broza, pero que a outras ainda non chegamos ou estamos todavía empezando, non? Non sempre o mes de maio e junio son 2 meses que o paso realmente mal porque non damos chegado a todos os sitios á vez. Temos a 9 persoas desbrozando todos os días, temos un tractor todos os días traballando pues, para tratar de manter, pero somos o concello máis grande da comarca, somos o concello, e seguramente seamos o que menos recursos temos, e somos o máis grandes e efectivamente os veciños do lugar máis recómoito reclaman que se lle desbroce con toda a razón do mundo o seu acceso, non? Entonces, bueno, pues tratamos de chegar o antes posible e bueno, e logo temos que facer a segunda ronda, porque as parroquias que desbrozamos en abril, pues hai que volver a desbrozalas en agosto, non? Entonces, isto pues é a IVA máis importante que temos, sobre todo en estes 2 meses, maio e junio, que como todo o mundo reclama con toda a razón, pero que é difícil chegar a todos os sitios a vez. O que tratamos é de cada ano empezar por unha parroquia para que todo o mundo máis ou menos teña un trato igualitario.
Bueno, pois a auga, aínda tamén hai zonas que estamos tratando de chegar ca auga, que non chegou a auga pública a todos os sitios, colaboramos tamén con moitas traídas privadas de auga, e, bueno, pois a luz en un concello tan grande como este, como Meis, bueno, pois tratamos, hai averías que se tratan de solventar nun plazo de 24 a 48 horas, ou incluso menos, depende do tipo de avería, que decir, temos un grupo de, bueno, pois de persoas que se dedican a eso, a solventar a problemática do día a día, pois un poste de luz que non funciona, ou un bache que hai que ir rapidamente a tapalo, pois facelo a maior brevidade. De xeito moi breve, cales serían eses retos que lle quedan para este ano de mandato? Bueno, pois o reto é finalizar estas obras que temos proxectadas. Sabedes que tamén o plan extra deste ano o adicamos casi 1 millón de euros que nos dá a Diputación nun proxecto maduro que teñamos xa de fai moitos meses para facer un camiño escolar seguro ao CPI de O Mosteiro, que é o colexo o que máis nenos, bueno, que máis afluencia hai de nenos, que vai supoñer un cambio moi importante porque o acceso dos nenos que entran camiñando ou nos coches privados dos seus pais vai a ser por un lado e o dos autobuses por outro, para que non se mezclen e non anden os nenos a pasar polo medio dos coches. Se vai humanizar a parte posterior do cole, que é unha pista ahora mismo en terra, se vai asfaltar e se facer unha rampa de acceso para que os autobuses vayan por esa rampa, e que os nenos, bueno, a seguridade na entrada do cole, que creo que é unha eiva importante, na que temos desde fai anos xa un operario municipal en esa hora conflictiva, ese cuarto de hora de 9 a 9 cuarto, que é cando chegan todos os pais mezclados os coches cos autobuses, e que é un momento aí de intranquilidade. Xa temos un traballador municipal simplemente para esos 20 minutos para eso, para regular ali un pouco e tratar de que os papás e as mamás, que a veces tratamos de aparcar na porta da escola, non aparquemos aí, que aparquemos un pouco máis lonxe, porque esa zona está reservada para os autobuses. E eu creo que ese proxecto seguramente sexa o máis importante para finalizar en este mandato, e era algo que queríamos facer e que xa está, a subvención concedida. Fai uns días que a Diputación anunciaba, firmaremos próximamente o convenio e xa procederemos ca licitación das obras. Bueno, foise o noso tempo, señora Giraldez, pero ten un minutiño ou menos para invitar a xente ou a audiencia de Canal Rías Baixas que vayan a Meis por algún motivo, ou decir o que vostede queira ou que non lle pregunten. Bueno, pois simplemente dicirlle aos veciños e as veciñas do noso concello que seguimos traballando como sempre, que nos queda un verán moi apasionante por diante. Temos unha edición moi importante da Festa dos Callos, que creo que vai a ser distinta, porque vai a empezar 2 semanas antes. Vamos ter cultura, vamos a ter gastronomía, vamos a ter deporte, moito deporte, e, bueno, agardo que todo vaya ben, que teñamos moita afluencia de xente que nos veña a visitar, porque Meis é un concello totalmente distinto que todos os que nos rodean, no que temos moita natureza, moitas sendas, moita tranquilidade, e iso é o que venga buscando a xente que venga a visitar o noso concello, e espero que os recibamos con brazos abertos. Marta Giraldez, alcaldesa de Meis, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión, bo verán, e que pronto pararemos, e moitas gracias, moi boa noite. Gracias a vos. Nos vamos a publicidade, tomando os patrocinadores, volvemos nun instante.